Hombre, moi buenas, Capi. Boas, Contame. Moncho. Poma con quiña aí. Hombre, por favor, faltaba máis. Que tal dos chavales? Sabes algo, que? Que Nada. trouxe que meu pai un pouco viño que quere que a ver se veñan a probalo e que eu sepa non saben nada deles. Non me cuadra con eles. Chego tarde a pedir e tal, chamamos non sei nada deles. Pois vamos ter un problema. Pero non, teño un número aí para chamar eu aí. Teño un colega aí para chamar, a ver como gobernamos. Moncho, ¿dónde hostia me mandaste? ¿Qué me recoordenadas me deches? Levo unha hora buscando por esta xente que non encontro ni Dios. Estou pasando un frío de carallo. Buenas. Moi buenas, Capi. Boas, Moncho, que? Unha Sabes brica. algo deles? Creo que soy unha persona en Corón por aí que debe saber. Pero non sei nada, que non dou chejado deso. Vamos a ver, onde están os da comisión de festa? Eu que sei onde está a comisión de festa. Termos atata aquí, eu non te sei. Pois logo, eu non te vou arrear de aí hasta que me dixes onde Pero están. se desde que quitei a barra, por ali non miñaron máis. Non, a logo usted non se faz festas en O Isidro. único que sei é que están moi lexos, pero non sei máis. Están tan lexos que están en Islandia, onde están logo? Están en Marbella, xa me estás cansando un pouco. Que queres máis? Que te diga? Pensando ben, que con diablo ir a Marbella é un trastorno de la leche. Mira, mellor vou chamarlle por teléfono e despois do que ocurra, pois terei que ir alá ou como sea. Pois, para ser Marbella, tampouco fai tan bo tempo, ui, muchachos, é Moncho. E quere que vayamos facer a festa? Pois tuvo que irse Sinda da lengua. É o único que sabía. Bueno, pois teremos que facer a festa. Veña, chavales, pois hai que ter unión e fuerza, vamos.